Ponteareas en Común é un espazo diferente, totalmente alonxado dos modelos hexemónicos. Hai espazos que nacen da necesidade de non calar, a consecuencia de xuntar a xente que quere mudar as cousas, non por ambición, senón por dignidade. Este acto foi iso, o reflexo dun proxecto vivo, disidente e profundamente humano. 2 anos e medio despois seguimos aquí, coa mesma ilusión e certeza de que facer política con honestidade é posible, aínda que non lo poñan difícil. Mentres outros fan política para manter o seu poder, nós facémola para transformar a realidade. Sabemos que non é sinxelo, que resistir no medio do barullo, das mentiras e da injustiza cansa. Pero tamén sabemos que representamos as xentes boas e xenerosas. Estes 2 anos e medio amosaron algo. Somos a única oposición real. Renegamos do sistema. Reclamamos sen matices todo o poder para o público. Promovemos a organización social disidente e a política feita dende abaixo. Queramos espazos de encontro, de debate e de esperanza. Cada pequena conquista, cada proposta, cada denuncia é unha semente de cambio. Ponteareas en Común é iso. Comunidade, conciencia e compromiso, porque organizarse non é unha opción, é unha necesidade.